19ª Mostra Internacional de Cinema Etnográfico, organizada polo Museo do Pobo Galego. Confeso que esta cámara de aquí non é miña, sino que é da miña abuela. Esas fotos que sacas, onde están? E ela díxome, non están, nena. Miña abuela sacou centos e centos de fotografías, seino porque eu o vin. Pero non cambiou un só carrete. Décadas enteiras que só son trazas. Grazas primeiramente pola vosa presencia en este acto e durante a misa. O xurado da Asociación de Profesionais da Realización e da Dirección outorga o Premio CREA a Revolución é Propaganda, de María Ruido Paula Barcelona. Muchísimas gracias, están encantadísimas. O xurado dá o premio a gran trascendencia antropolóxica ao filme El signo vacío da cineasta e antropóloga norteamericana Catherine Rami, que non pode estar aquí, pero veremos un vídeo seu. I am deeply honored. Thank you. 12 de maio de 1937, de Mar Caldas. De parte dela, muchísimas gracias. O xurado outorga o premio MICE ao mellor filme galego a Habitar de Anxos Fatais. Desexo por un audiovisual galego cada vez máis libre e diverso e por seguir construindo eses espazos abertos de oportunidades para todas as persoas. E o derradeiro premio da mañá ven con mención especial. A flota fija de Elúmez Zoe Ayano e Alessandra Tatix. Premio MICE ao mellor filme a Taxibol de Tommaso Sant'Ambrogio. Ganar un premio en un festival etnográfico que bueno, se enfoca tanto sobre la postura antropológica, etnográfica en el cine me llena de orgullo. E moitas gracias en nome de Teresina, digo de Doña Teresa, a fotógrafa ferreteira, por contribuir á creación do cine. Que viva a MICE, ata unha bebé.